Primeiro foron os coches, despois os electrodomésticos, despois os xoguetes e agora o alcohol. Que está pasando cas bebidas alcohólicas a causa da crise dos microchips? David, que pasa ca Xenebra? Contanos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 neste lado do estante e do outro lado outras 6 botellas e tamén 3 no almacén. Ese é o suministro que queda deste tipo de Xenebra no pub Templo. Estamos con Rúa, ele é camareiro deste pub. Estades desabastecidos de Xenebra, moi boas. Desabastecidos totalmente, foi unha cousa que nunca se vira neste caso. Inaudita. Pero bueno, é o que toca para andar despois desta época, sin ocio nocturno. Ora que eu volvo a ver, creo que é o menor dos males. Ao final a xente está acostumbrando, non vai quedar outra, porque a nós tampouco nos queda, non sabemos como vai seguir isto, pero bueno. Falando da xente, como vos afecta? Quero dicir, cantas, por exemplo, botellas deste tipo de Xenebra venderíades nunha noite ou nunha semana? Tanto Sigrans como Beefeater, que son as marcas que nos afectan actualmente, pois son das máis vendidas prácticamente na noite. O que pasa que non se pode facer nada máis. Eles teñense que adaptar, a xente de momento nos reservados vamos dicindo que non pode reservar desas botellas e vai non entendendo. O máis difícil vai tocar ahora na barra, que o crean ou non, porque ás veces pensarán que é broma, que teño comentado con amigos, que vai faltar e demais, e toman a coña, pero xa é unha realidade que estamos vivindo. Xa o viven Cando agora. notades que hai este desabastecemento? Porque, bueno, isto ven de porque hai falla tamén, incluso se comenta de vidro, tamén polo tema que se está a dar en Reino Unido, porque faltan camioneiros e, polo tanto, non se poden traer eses suministros cara aquí. Sabedes cando vai vir algo? Tedes coñecemento de algo? Nada, non sabemos nada, igual que non soupemos esta semana, que é cando realmente empezamos a notar a ausencia deste material. Tampouco sabemos se vai volver, se é definitivo, se non, pero bueno, supoño que na mesma situación están os nosos proveedores e demais. A eles tamén lle chegou de repente. Cal é a conversa nese caso cos proveedores o que vos transmiten eles, porque son os que dicíasme que ás veces vos traen ou vos encargades 3 caixas e aquí aparecen con unha soa. Sí, esa é a situación actualmente, pero é o que digo, eu creo que eles tamén lle colleu de sorpresa de intentar repartir, terán máis clientes que nós, non só viven de nós, obviamente, e intentar repartir entre todos un pouco e toparíanse dun día para outro sin poder abastecer. Claro, mesma situación. Ten que ser difícil, igual que para nós, gestionar un pouco todo isto. Ti proposlle a xente pois outro tipo de bebidas? Non sei, por exemplo, pídente pois a Xenebra e ti dis, bueno, proba o ron con outra cousa. Pero claro. No, nós non propomos nada, sinceramente, decimos o que hai, o que podemos ter, o que lle podemos ofertar nese momento, e eles escollen. Podes ter máis afinidade unha ou hacia outra, porque é a que podemos tomar nós, ou sabemos que un amigo bebe, ou demais, pero non solemos aconsellar. Pois moitas grazas por atendernos, Rúa, camareiro deste pub Templo, que dicía el que incluso tamén o resto de establecementos de lecer nocturno, que é unha situación que está a preocupar aquí en Ourense, que hai quen o combate pois pedindo máis mercancía cando lle toca, máis do habitual, ou incluso tamén pedindo este tipo de suministros de Xenebra por internet. Bueno, pois sendo previsores, como tanta xente nestes tempos así de incerteza,